Antes de nada, decir que damos a benvida, pero tamén decimos que desde o Ateneo para nós é un gusto asistir ao conocimiento do libro, moito máis cando ese libro de poesía, e ainda máis cando ese libro de poesía é dunha ateneísta, dunha das ateneístas, das primeiras ateneístas, destas primeiras mulleres que colleron o carné, por decirlo de unha maneira. E por riba, imaginamos que pasaría cando resulta que o editor tamén é do Ateneo. Por lo tanto, nos estamos encantados de ter organizado e por organizar este acto, este encontro e estar en vida tamén a este libro de poesía. Bueno, como eles van a falar do libro de Helena, eu o que vou a facer é presentarvos dar unhas pinceladinas sobre esas dos personas que están na mesa que non son Helena, que sería Margarita Ledo, por un lado, xa todos a coñecedes, pero sempre está ben decir algo, non? Margarita, sabedes que é xornalista, foi a directora da Nosa Terra, é escritora de poesía, de narrativa, de ensayo, e incluso ten un libro de literatura infantil. Aparte disso, é profesora da Facultade de Xornalismo, foi decana, é catedrática de comunicación audiovisual. Ademais, ela, bueno, falando de cine, é cineasta, e fixademos hai 2 días aquí no Ateneo justamente falaba Pilar del Río de unha campaña, non? De cando se secuestrara aquel barco Santa María e se renombrara como Santa Liberdade. Ela ten justamente a súa primeira longametraxe é esta de Santa Liberdade. Aparte disso ten outras películas como Liste, non sei se é Quinto Liste ou A Cicatriz Branca. Ademais disso é membro da Real Academia Galega e ten un par de premios que son que hai que decir porque son moi especiais. Por un lado ten o premio de cine, Premio Nacional de Cine Audiovisual de Galicia, dos premios da cultura galega, e ademais o ano 2017 o premio Otero Pedrallo, que é a primeira vez que se dá un mundial. Entón, creo que había que decirlo, ¿no? Por outro lado está Enrique Alvarellos. Enrique Alvarellos é tamén xornalista, escritor, editor. Ímonos a parar na súa faceta de editor e diríamos que pertence a unha saga de editores. Xa sen pai comezara coa editorial Alvarellos, el continúa con ela. Alvarellos é unha editorial compostelana, forma parte dese grupo de editoriais de Compostela, pero ademais ele está na directiva da Asociación Galega de Editores e Editoras. Está sacando continuamente libros moi interesantes, non? Seguro que estades que vos sona justamente o último sobre García Lorca, sobre a viaxe de estudios de García Lorca, pero tamén vos vai sonar porque ademais este fin de semana ten algo que ver con a Banquete de Bonxo, e justamente ten un libro escrito sobre os carballos do Banquete de Bonxo, ou tamén vos sona o libro de Carpa Capo, a edición facsimile que sacaron. É dicir, para rematar, que, vamos, unha cosa que nos alegra tamén é que justamente acaba de abrir unha colección nova, Verde Mar, de literatura infantil e juvenil, que abre un libro justamente de Elena Villar, con contos do Sol e da Luna. E nada máis, xa darte esa palabra para non abrir máis. Genial, benvido. Muchas gracias, Pilar. Gracias ao Ateneo por organizarnos, convocarnos e poñer este acto en marcha con esa intensidade crecente que tedes a cada ano que pasa de influinte acción cultural na cidade. Queridas Helena, Margarita, amigas e amigos. Ben, vou ser moi breve. O libro que hoxe vos presentamos é un obxecto delicado que quixo ser un continente especial para un contido moi especial. É un libro que a min a través das redes me impactou o seu contido cando foi ceibando pouco a pouco no seu Facebook, no seu muro a autora, que me foi impactando e chegando en fondo esas imaxes e eses haikus, eses fotopoemas que ela iba vertendo. É un libro que desde o inicio eu souben que quería editalo, ou que esperara tempos un pouco máis propicios para a editora, para todos nós, para poder
facelo, pero cando souben que podía incluílo nas nosas publicacións, pois quixemos facer esta especie de breviario, este obxecto pequeno e grande do tempo para esta pequena gran poesía mínima. E hoxe estamos aquí nas vísperas do Día do Libro, é unha víspera moi boa para un libro que é casi unha metonimia do libro en sí, ou da poesía en sí, porque o libro presentamos na Coruña hai un mes, o 21 de marzo, o Día Internacional da Poesía, o Día Mundial da Poesía. Hoxe o presentamos aquí, mañá é o Día da Lectura, do Libro e da Lectura, e o lunes, como dixen, é o Día do Libro. É dicir, está moi ben acubillado hoxe este acto con todos vos. Por último, quizáis, como eu como editor, e a característica que máis lle vexo a esta gran obra, coa que estamos moi contentos e que ten moitas lecturas dentro, como vos comprobaredes os que non vos achegastes hasta ele ou faredes a partir de agora. É un libro de fusión, que empezou esa fusión nas redes, entre as redes como inicio e o papel, unha fusión de imaxes, de formas de presentar o contido, de imaxes e texto, unha fusión de disciplinas, porque hai filosofía, literatura, historia, arte, e unha fusión de idiomas, porque o libro está en 3. Entón, todo ese universo queda condensado neste libriño, neste librazo, que é poesía mesma, e que, como digo, nos satisfai moito volver a colaborar con Elena despois de outros proxectos que fixemos xa van para 10 anos, aqueles versos a Compostela, en traducción bilingüe de Rosalía de Castro, en traducción de Elena e con Limiar de Xesús Rábade, e eses contos que Pilar citaba do Sol e da Lúa da colección Berrimar, que abriron ese novo xiro da nosa editora, que a ver que nos prepara de álbum ilustrado de libro infantil. Pois nada máis, deixo-lle a paso de palabra a Margarita, e grazas por me escoitar. Por la presentación tan xerosa e tan amigable do Ateneo por me convidar a un acto que é unha pequena festa por estar con el e por presentar un libro absolutamente singular. Eu vou decir por dúas ou tres cousas de Elena que seguramente saibades, seguramente utilizades, para coñecer a súa poesía, os seus poemas a súa narrativa, os seus ensaios. Cando fais a sorte de biografía pública, que é un currículo vitae, comeza sempre por esa profesión que é a de ensinante. Este é fundamental que iguala, ou debe igualar, esa terra que labra non só como parte dunha profesión, senón como cidadá. Cando ela procurou a aplicación da arte ás cousas, dirixiu, continuou e creou e ideou o Seminario de Creación Literaria para un Montero Pedrallo no século XII, por iso seguiu algo que é moi coñecida, que está na estela da Educación para a Liberdade de Pablo Freire. É pedagoga, animadora cultural, organizadora, foi cofundadora e secretaria durante longo tempo no Club e participou do Comité Internacional de Mulleres Escritoras que traballan pola liberdade e a liberdade da muller na escrita. Comeza e é sintomático de unha sorte de articulación, o seu primeiro libro, no 62, o primeiro voluntario, Alalá, despois veredes por qué, ou por que o digo e por que o sinto así. A partir de aí, Rosalía no espello, non podo esquecer, remontar ao río, pois, as ilustracións de Luna Arriba, ela ten sempre esta... aquí que o lector falou de ilustración, esta organización de unhas expresións a outras, que está en remontar ao río, ou está en Caballera de Pedra, que fai con Xesús, con Pintaba de Paredes, con fotografías de Xeque Novo, fotógrafo composenaje, como veredes. Teño que comenzar, non? Escoitouse até agora, parece que estaba moi longe de micrófonos, escoitouse. En cambio, o voz normal, entonces, é curioso, é psicológico, parece que ao estar co voz normal que te retiras das cousas que te van a escutar a propia voz, que está completamente deturpada. Foi presidente tamén do Padroado Rosalía durante máis unha década. Non, 7 anos. 7 anos, só, porque fiz tantas cousas.
o que diría... Cuiden ser máis tempo que só, non sei. Son das poucas persoas que dimitiu neste país. Bueno, e sabedes que ela ten sempre ten o coñecedoramente, sempre se dá incluso o diferente de cada situación. Eu lembro, e isto seguramente sí que non nos hai vares, de Elena, que no ano 2008 coincidimos na Feira do Libro da Habana nunha sesión. E lembro que advertiu a audiencia, como vos, unha audiencia físicamente máis achegada a nós, non? Estábamos como un circo, en un escenario frondoso, Que tiña morrón. Sabe ser tamén, bueno, non se ver horror, tampouco se pasa negociando as posibilidades. Pero en ese momento ela decía as persoas que estaban que valen poemas de algo que seguramente non miraran nem xa máis, pero que poderían imaginar. E sacou un poema, e leu un poema e transmitiu un poema da súa paisaxe primordial, claro, un poema de Neve, como material. E vostedes seguramente non coñecen nunca viu a Neve, brindolles de Galicia este material diferente. Cando falamos de Elena, por exemplo, o tomando estes recursos, un deles é Fernando Pessoa, cando se mete a teorizar, a minusar moito, porque é moi heterodoxo e moi fasario, como moitas outras cosas, moi misóxino, non dá moito, esa personaxe que sigo tentando moito tempo, a Fernando Pessoa, e obviamente todos os seus heterónimos e tamén como escritor, pero el di que toda arte pasa pola literatura. En aqueles anos de correspondencia con María Elsa Carnero, na 15, cando organizan a revista Orfeo, que foi un pouco o soporte das súas propostas, hai algo máis do século, fai escritos sobre o que chamou a intersección. E ele falaba de intersección, literatura, pintura, que Elena podría tamén. Obviamente, ten talento musical e gustaría ter sido cantora. Gustaría que me acompaña a su filho aquí ao piano. Por desideratos que a Margarita nos cubren sempre. Pero bueno, sí. Eu sí, se pudese elegir o que quería ser Margarita, sería música. Por eso, sí. Esta intersección entre literatura, pintura e música llegará seguramente en outra entrega cultural. E desta intersección que a persoa sempre asegura que a sensación é o orixe de calquera manifestación artística, que pasa polas sensacións. Por tanto, é unha cuestión de corpo. De corpo e corpo. E nesta obra que vamos a ver intervenen varios sentidos corporais que tamén me atrae mesmo no cinema. E xa que logo nesa intersección, nese estado de necesidade entre poema e imaxe, todo isto está en poesía mínima. A obra que, como sabedes, nos convoca hoxe. E non por acaso, Elena escolle como forma literaria algo que chamamos haiku. Por que escolle esta forma? Porque o haiku precisa, como precisa a foto, dun referente real reconhecido. Porque precisa, como a foto, contemplar ese real de antes facer cada él unha obra. Porque o haiku mantén ese valor inicial de que o mundo existe. Pero si quere, decían, da nova posibilidade de foto. Porque desbota o superfluo, o barullo, porque precisa dese instante no que o de clic, como na foto, se produce na absoluta solitude. Prodúcese ou non, pero é preciso esa atmosfera para seguir, para despois de ser de clic, expandilo cara nos, partillar connosco a experiencia que atravesou, e que nós podemos atravesar na terra que pisamos, no medio que soltamos de llamos, na flor que se transforma co choiva, na porta, como vestixo de que algúnes foi casa, o máis objetivo e máis subjetivo persoal como celebración da mesma sensación en mirando a imaxe e lendo a escrita, o poema. Non se trata tanto dunha duplicidade, que o é, nin dunha transferencia dunha linguaxe a outra, senón da mesma obra a activarse a través de diferentes libros. Un libro para ler e contemplar, para manter nas mans, para botar a ele en momentos e tempos diferentes. Ao lelo, Elena, eu procurei outra volta. Un libro que sempre me acompañou. Chámase A
A voz das cousas, La voz das cousas, de Margarita Yourcenar. Porque é un libro. Sí. As imaxes non son de Margarita Yourcenar, son de un amigo, de Jimmy, sempre o maltrato, Jerry Wilson. Pero ten un proceso de grande transformación, porque estaba a Yourcenar hospitalizada en Bangor, e ven Jerry e lle trae unha malatita, unha pequena pedra que ela lle agasallara, que trouxera da India. Ela está no leito, no hospital, queda coa pedra na man, adormecida, a pedra hai un momento en que cae e tronza. E ela nese momento acorda. E dice, empeza a dizer, e dicelle, e quedase realmente con gran dor, porque aquela peza, aquela aí trouxera de agasallo, acababa de tronzar da súa propia man. Entón, Jerry dice, non te preocupes, é a voz das cousas, ese son. E ela dice, bueno, pues te vou agasallar con algo que se vai chamar a voz das cousas, de cousas que me acompañaron, e as cousas que acompañaron foi unha compilación de pequenos textos, sabiduría Tao, sabiduría Zen, de algúns poetas, que ela compila coas fotos de Jerry, que son fotos absolutamente tamén que nos levarían a algunhas imaxes de ela e a gente. E que ela vai compilando, hai textos moitos textos de diferentes religións, textos de Francisco de Asís. Eu pensei no seu libro cando voltei a Shashes de Blake, a sabiduría de William Blake, que se chama As vacinacións da inocencia, e só vos traduzo así unha traducción inmediata. A primeira estrofa que dice: ver un universo nun grao de area, e o ceo unha flor dos campos, ter o infinito na boca da nada, poñer a eternidade dentro do nada. Esos son os haikus de Elena Villar. Bueno, hai tamén, curioso, porque este libro vai vos pasar tamén, vai buscar outras cousas. Este é o gran estímulo, a sensación que producen estas obras. E eu fui tamén, e non é, temos señaladísimos, o outro libro que se chama O nome das cousas, de Sofía de Melberga, e outros libros que levo na Fardella, que hai un retrato de Julián que chegou a dedicar, Elena, de Sofía, supoño que partiraredes ou allá este retrato, este imaxe, algo de cereal de campestre, algo de simples en súa brevidade, algo sorrir en súa oscuridade. Canda elas, canda Margarita Yourcenar, canda Sofía de Melberga e de Breiner Andersen, incorpora as minhas creencias este tipo de temas. Eu son moi doada, moi inclinada a chorar, e se choro, perdón, pero tampouco vou ocultar, se vai facer, non? Non, pero eu chorar de alegría, eu chorar de emoción, nunca pido perdón por facelo, pero bueno, aquí quixera pedirlo. É unha gran sorte estar aquí, no Ateneo. Evidentemente Pilar falou do antigo Ateneo, para moitos anos, de pico que nos salvou pintar o café, nos sentábamos en Sacarelos para aquela campaña, e agora levades, sobre todo os que traballade realmente nel, 10 anos dunha acción imparable. Aquí fanse amizades, despois esas amizades continúanse nos medios nas redes. Aquí teño 3 ou 4 seguidores das redes que coñecían este libro desde as redes, quero dicir ateneístas, non sabía que eran ateneístas, non máis.
É unha sorte poder facer esta presentación aquí. O número de persoas que estades para a presentación do libro de poesía, que ademais hai outras dúas presentacións a esta hora en Santiago de libros de poesía, isto é un éxito rotundo do Ateneo. Vamos pensar que é un pequeno éxito tamén do libro e de todos nós, porque hai moito cariño para vir aquí esta tarde, senón non se veña que está moi boa. Por outro lado, aquí teño alumnas, teño queridas amigas de batallas tristes, pero que hai que recordar con un sorriso. Teño unha amiga que me alegrou a tarde, a miña querida Lina. En fin, teño de todo, amigos por todas partes, amigas por todas partes, e teño artistas, que isto tamén é importante, que hai artistas de varias artes, hai escultores, pintores, hai fotógrafos, así por decir algo. Terá a Margarita nunha mesa para presentar este libro, unha persoa que domina tamén a poesía e a imaxe, é un luxazo, non só porque sexa académica, sexa todo o que dixo Pilar que ademais de verdade merece todo o seu moito máis, senón polo luxazo que é que a súa sabiduría pasase a cousarse neste libro, se dixe para adiante, se dixase nel. Teño o querido editor, sin él non habería libro, que nunca pensaba publicar este libro, e él, veremos a pasar, había unha foto que chamou moito a atención, porque quería editar esa foto neste libro. E foi unha foto que tirou, por iso ten honra de que lle gustaba, vai aquí posta, porque había 700, prácticamente 700 poemas para elixir, e quedamos con 50, e a edición foi dura, foi moi dura. Eu traballei na fotografía, non como unha fotógrafa que non son, hoxe sei un pouco máis que daquela, pero sí como unha fotógrafa entusiasmada e cos ollos a poeta. E tive a sorte de encontrar cousas que parece imposible que se encontren, pero que cando se busca algo se atopa, se haxe que levantar co pé unha pedra. Veredes algunhas das cousas que fun capaz de encontrar para fotografar. E logo, yo pensei cando publiquei Remontar o río, que eu non iba a publicar outro libro de poesía, de feito disse que non vou publicar outro libro, que é unha especie de testamento, pero é que este libro é diferente. Eu non pensaba publicarlo, isto foi feito outro tipo de poesía. Meteste nas redes, a xente vai o que importa, as redes son a sociedade mesma, nin mellor nin peor, a xente mesmo que fora, ten os seus intereses, gustan as cousas que lle gustan, se non lle gustan non, e para atraer aquelas persoas que evidentemente lles gusta a poesía, que aquí hai moitas das persoas que estaban seguindo isto na rede, pensei en facer uns fotopoemas e irlos colocando todos os días con aquelas fotografías que eu facía. Foi para aproveitar unha cámara Sanyo, que por certo as fai moi ben, porque moitas delas son da cámara Sanyo e son moi boas fotos no sentido técnico, que non se usaba, que se compraba e quedaba sin usar, non sei facer vídeo, pero useina como cámara, e pasei 3 ou 4 épocas, en menos dun ano, sempre autodidacta, pasei de fotografar cousas como rosas, camélias e fiestras, despois fotografar un inverno que non pudriron as follas e había verdaderas blondas, verdaderas puntillas, despois a loucura do foc, da saturación dos ollos da marquesa, que é un álbum que haberá que volver a revisar, e logo caí nestas fotografías que facía pensando en poñerles un texto. Moitas veces nacían xuntas, outras veces nacía a fotografía, e outras veces buscaba a fotografía porque tiña a idea ponindo na cabeza. Pero, como vedes, polo que acaba de amosarnos Margarita, non hai nada novo. Eu non descoñecía cousas estupendas que ensinou ela aquí, que teñe que repasar agora, pero xa todo estaba inventado. O que sí pode ser novedoso é que chegase a moita xente que quería ver estes haikus, e xeralmente tiñan 91 pulsión de gústame, ou está ben, ou gústame, ou encántame, 91 de 65 a 91, que para, ainda que teño 5.000 persoas na páxina, pois das 5.000 estarán activas 50 ou 60, non moitas máis. E entón era unha porcentaxe moi alta de persoas que se paraban en ver aquilo. Cando fixen Pálpebra Azul, que é o meu primeiro contacto cos haikus, aqueles haikus naceran
en Rianxo, en Mabuín, no monte, cando ia coller cogumelos, eu volvía para casa coa pena, Margarita, de recollelo o cheiro, o olido, porque eso ainda non temos maneira de recollelo. A música sí, a fotografía sí, a idea sí, pero eu non podía traer aquel olor. E aquel olor estaba me martillando sempre na cabeza como falar dele, como poder facer algo. E fixen unha colección de poemas, pero sin fotografía. De todos os xeitos, neste libro, que o mellor sí que é o último, de poesía, na Feira do Libro presentarei de narrativa, hai unha volta a das que falabas ti ao principio, hai unha volta a esa esencialidade de Juan Ramón Jiménez, me levou unha man para facer de poeta, e tamén están todos eses estadios que pasei de artista, de multiartista, quixen ser pintora, logo deixei porque tiñan os pequenos e era un perigo para eles, todos as utillaxes da pintora, entón puxe na cámara o servicio da pintora que non fun, fixen moitas cousas. E non hai outra cousa que me entusiasma, que é a musicalidade dos heptasílabos e os pentasílabos. Eu fago esa musicalidade perfecta, porque o que quería ser era música. Por tanto, en min a forma é perfecta. O contido, ahora se chega máis ao contido de baixo e o contido medieval xaponés, ahora se afasta un pouco porque estamos noutra terra, noutra época, é imposible, a menos mal que eu tengo as 4 estacións de momento que fan que vai cambiando a paisaxe. E é un libro cíclico porque é estacional, vai recorrendo as estacións, e tamén hai un gran cariño polas ruínas. Eu fixen moito esforzo en que non houbera moita repetición, pero hai moitas ruínas, algunha veremos aquí, porque a ruína intento vela non como final, sino como un comezo, igual que os cogumelos. Os cogumelos son o comezo da podredume, outra vez feita materia viva e materia bonita e mesmo gastronómica. Agradecendo a todos vos, a vosa presencia, a Margarita de aquí, que as alumnas, as amistades que chegaron a veces con sacrificio, este acto tan entrañable para mí, como poucos, pois eu creo que vamos pasar a ir escoitando algún, o gallá os traíamos en orde de sincronizados. Antes de nada, decimos que aquí se incorpora o mar, fundamentalmente o mar de Rianxo, pero non só de Rianxo, logo falarei de unha pequena cousa ao pasar. Se incorpora o mar, perde forza aquela paisaxe telúrica dos Ancares, ainda que hai a única paisaxe longa que está nos Ancares, porque non podía pasar sobre un libro sin levar os Ancares ali. Sobre todo incorporase a nosa horta. A gran maioría destas fotografías son da nosa horta, son fotografías do pequeno, son fotografías do minúsculo, son fotografías do intrascendente, do que parece. Pero as ruínas, todas as que iba encontrando, me fascinaban, por a razón que vos digo. As ruínas son un momento de tránsito de algo grande que a veces incluso adquire, e hai 2 ou 3 haikus sobre isto, adquire calidade artística, porque a ruína que non a tiña de antemán, e logo sabemos que son un paso para outra cousa, non? É como os humanos. Noso equivocábase Rosalía cando decía que a natureza estaba sempre verde, que tan só as persoas morrían. A natureza tamén morre, e as persoas non morren. É toda unha pura transformación. E nese sentido, según me vou achegando a miña propia transformación, nese sentido vexo as ruínas. E entón, creo que vamos a empezar por o mar de Sete Fogas, o peirado de Sete Fogas en Rianxo. Antes de nada, eu son autora tamén da traducción ao castelán, pero quero agradecer a traducción ao inglés, porque según temos entendido, é unha traducción fermosísima, e que unha persoa fixese esta traducción por empeño, coa comunicación con o noso objetivo todo o tempo para traballar, e coa generosidade tamén é merecido de facela, hai que facerlle agradecemento. E daremos o protagonismo na presentación que faremos en Lugo, a diccionaria que tenga o protagonismo de como conseguir facer un traballo tan difícil, porque a veces incluso as cousas son moi difíciles. O que decía
Margarita da Neve para os cubanos. Son cousas moi difíciles de traspasar. Empezamos co peirao de Sete Fogas de Rianxo. As dornas pintan o sono do verán con acuarelas. Esta que hai aquí, alguna máis, algunhas que non vou poner aquí, pero que están no libro, son froito dunha das excursións que fai o Ateneo, e que facemos o marido máis eu co Ateneo, e das que traio peciñas pequenas, desta trouxen moitas para poder facer algo con elas. Desta trouxen, esta é a seguinte. É a serea, vista de costas. Calquera rocha que mora vendo o mar faise serea. Temos agora un xogo da natureza que chamo eu, este é no Peirao de Aguiño, cando íamos coller a embarcación, as dúas embarcacións que nos ian levar. Están os cabos, están a sombra dos cabos, e aquí creo que hai un certo achado de valor, unha certa metáfora, un certo paradoxo que a mí me gusta. Cabos e sombras entretenen o tempo atando o mar. Temos aquí unha fiestra desas ruínas que tanto amo, que a localicei por fin, non sabía de que todas estas fotografías están localizadas, é do barrio del Sar. Como vedes, despois de tanto desastre, é unha cara picasiana. Exame de arte, lugar, época, autor, estilo e século. Unha das miñas preocupacións, que vos decía antes, a do ciclo, producirse, reproducirse, pasar, volver, cos lirios do xardín. Veñen os lirios sen saber que estiveron e que han volver. Esta fotografía, aquí temos unha persoa que é testimonha de que traíamos un xogo con ela equivocado, porque eu chamei Fonte de Leiro moito tempo, hasta que a tomei moi en serio, porque estaba neste libro, e non é a Fonte de Leiro, é esa especie de piscina, lavadoiro, estanque do Pazo del Estrobe. Hai un distancia enorme, non sei por que eu chamar Fonte de Leiro, pero non llevamos cambiado Fonte de Leiro. Aquí temos, en virtude do vento que reinaba, era pericia para poder ir sacando, temos un manel. Caen na auga os sustratos do tempo, e nela ondúlanse. Por unha desas outras casualidades que pasan en fotografía cando unha persoa é novata, esta chuvia está conxelada, como se eu soubera moito do campo, de xar campo, da velocidade, non sabía nada. Hoxe sí, non sabía nada. Pero está conxelada, vese a chuvia. Iso nos renome moito. É o noso xacarandá, na nosa horta outra vez. Chove na tarde, e vai vir a memoria pedir estiño. Un de tantos camiños, un camiño de subida da praia de Sartaxes, rodeada de toxos, vale para todos os camiños do mundo. Tan só os pasos saben ler epopeas que hai nos camiños. Os camiños é que mellor coñece a historia da humanidade. Vamos a outra ruína que me parece fermosísima.
Hoxe xa non está, xa se desfixo de todo. Vedes que hai un pequeno cacho do ferro, moi pequeno, unha madeira estropeada, uns cravos, pero que todos sabemos que é unha roda de carne. Quizás sexa a imaxe non máis valiosa por a imaxe, non máis valiosa para a fotografía, pero sí polo tipo de imaxe que é. Moi difícil de atocar. Difícil é saber a duración que ten a morte. Chegamos á fotografía que lle gustaba a Quique, que é unha praia de Saltaxes. Baixei moitas mañás recoller crevas, recoller cousas que trae o mar, e puxen estas dúas zapatillas aí xuntadas como símbolo dunha parella. Era o seu fado, aínda que a unión viría tras dun naufraxio. Temos agora a fosa común de Santa Mariña, en Tiriz. Eu son familiar de dous represaliados do franquismo. Os meus represaliados están enterrados na fosa de Vilarraso, ao lado desta, pero a que máis me impresionou foi esta, porque a fosa está todo ao longo da parede da igrexa, e vedes que ven o sol facer aí unha auténtica maravilla. Fosa común. A xustiza do sol reparte as cruces. E por último, outra ruína. Non toda de ruínas, pero hai moitas ruínas. Eu creo que esta é a cousa máis bonita que vi, que dá gana de acariñalo, xa non está. Que dá gana de dedicalo, de cuidalo como un bebé, porque non pode estar máis remendado, nin máis acabado, nin máis retorcido, a pesar de que ten uns pés firmes, que é o único que queda. Aquí recorremos o mundo clásico das crenzas romanas, moi de noso. Por iso decía que a veces traducir ao inglés non é moi fácil. A resistencia protexe os seus penates do esquecemento.